por puntos porque estamos referiéndonos a dúas datas distintas. Agora, se queremos enredar, pois enredamos. Por lo tanto, procedemos a votación da primeira acta, é dicir, a do 30 de outubro. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Procedemos agora a votación da segunda acta do 23 de novembro de 2009. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Segundo punto do orde do día. Dar conta das resolucións da alcaldía ditadas desde o 28 de outubro ao 11 de decembro de 2009. Terceiro punto do orde do día. Ditame da Comisión Informativa de Facenda, Desenvolvemento Local e Turismo relativa a proposta da alcaldía sobre a contratación dunha operación de crédito a curto prazo. O ditame da Comisión Informativa de Facenda, Desenvolvemento Local e Turismo di como sigue. A Comisión Informativa de Facenda, Desenvolvemento Local e Turismo, en sesión realizada o día 10 de decembro do presente ano, informa favorablemente